do Hospital Álvaro Cunqueiro cando decimos acabar coa política de privatización de recursos, derivar pacientes ás clínicas privadas. Está. Nos gustaría que fixemos algunha adaptación porque hai exemplos palpables. Claro, hai un exemplo palpable da derivación de listas que se chama Povisa. Hai un exemplo palpable da ocultación de listas que se chama Povisa. Hai un exemplo palpable de cuestións que teñen que ver coa falla de facultativos que se chama Navia, que se chama Coruxo en algún momento e que vai ser tamén o barrio de Bouzas porque ni siquiera vai asistir un pediatra en este servicio. Non? Ademais, falando ahora con Xavier, vostedes a nos no anterior pleno por non presentar a enmenda con 48 horas non nos aceptaron. Non é que isto un ollo por ollo que non vai a ningún lado, porque ademais vostedes poderían formulala, habendo unha enmenda do BNG, poden formulala, perfecto, pero que nos non queremos cambiar a integridade disto porque sería como contradecir ao BNG, a Esquerda Unida, a ANOVA, a PSOE, a Comisións, a UGT, a FIGA e os sindicatos que forman parte da plataforma. Por lo tanto, non creo que haxa aquí ninguna cuestión. Home, ao mellor non lles gusta que falemos de Povisa, non o sei, pero ese fío histórico entre Povisa e vostedes xa non existe, que está vendido a outra empresa, xa non hai o amigo de Felipe González levando Povisa adiante, eso está máis un fondo privado, por lo tanto a situación é diferente e por lo tanto nos queremos que se discuta, estamos de acordo en incorporar as propostas que plantexa o Grupo Municipal de BNG, pero desde logo non queremos que se elimine, que se vote por puntos, porque sabemos que é ocultación dunha integridade dunha moción que vende unha plataforma social. Gracias.